72 anos despois de abrir as súas portas, esta mesma semana o Sanatorio Santa María de Pontevedra quedará completamente baleiro. A Consellería de Sanidade comunicou onte a empresa propietaria, Hestia Galicia, que non renovará a autorización hospitalaria. Fundamentalmente se dan dúas razóns. Unha, que o edificio necesitaría a instalación dun segundo ascensor e que as habitacións estén dotadas de baño. O día 10 de xuño o centro ten que trasladar os 58 pacientes que ten na actualidade. Pola súa banda, os 40 traballadores de Santa María terán que ir a un ERTE de 6 meses. Tamén os propios usuarios, os propios pacientes que de repente se atopan que van a ser desaloxados, que van a ser reubicados, unha parte deles en Santiago, outra parte se lles vai a dar a alta e outra parte non se sabe ni siquiera en estes momentos o que van a facer. Parte da Consellería se lle está creando un perxuízo aos pacientes que están ingresados, aos familiares dos pacientes que están ingresados e os traballadores, un prexuízo absolutamente estéril, non? O que critican dende Comisións Obreiras son as presas da Xunta por pechar Santa María e que recoñecen que xa se sabía que o centro pontevedrés tería que pechar, pero o acordo entre Sanidade e a empresa era que se mantería aberto ata poder trasladar a pacientes e traballadores ás novas instalacións que están a preparar na cidade de Vigo. Esa situación estaba xa afectada, o edificio non reunía as características para poder facer esas obras. Como vos decía, se intentou buscar aquí con moi pouco tempo, porque o problema desto é que se dou moi pouco tempo, porque igual se houberan dado un plazo maior de tempo, pois a empresa podía atopar aquí na comarca de Pontevedra ou no concello de Pontevedra unha nova ubicación, pero o tema era que había que dar unha resposta ou unha alternativa xa. Ante esta situación, Comisións Obreiras intentará abrir unha vía de diálogo coa Xunta para que dea marcha atrás nesta decisión. Ademais, sindicato e traballadores comezarán movilizacións na rúa. A primeira será este xoves ás 11:30 da mañá diante do edificio da Xunta en Pontevedra.